Absnay se atén no proxecto de reforma interior do Hospital de San José. Nas instalacións cedidas pola Deputación por 50 anos, a asociación prevé atender uns 200 lucenses con discapacidade intelectual. A usuarios de 22 concellos diferentes da provincia de Lugo. Por lo tanto, unha parte importante da provincia tamén lle quedará o tema resolto en cuanto a espacio e a ya edificios. O acondicionamento do edificio permitirá unificar todos os servizos que a asociación presta en Lugo. O antigo hospital trasladaránse a residencia e centro de día co que conta na rampla de Claudio López e os talleres ocupacionais que ten agora nas arieiras. As obras darán comezo este mesmo ano.